O incendio forestal de Lousame quedou controlado esta mañá despois de queimar arredor de 30 hectáreas. O lume, que comezou o venres, obrigou a mobilizar numerosos medios de emerxencia. O incendio declarouse o venres pola tarde na parroquia de Lesende, en Lousame. Os bombeiros de Boiro recibiron o aviso pouco despois das 6 e desprazaron ata o lugar unha dotación. Sí, o pasado venres sobre as 6:20 da tarde recibimos unha chamada do Distrito 4 de Incendios para que nos acercáramos ao lugar de a zona de Monte Culou en Lousame, que había un incendio e necesitaba a nosa colaboración. Desplazouse unha dotación de bombeiros de Boiro a todo o lugar. O noso traballo, cando chegamos ali, consisteu en abastecer de auga as motobombas do distrito que estaban traballando no incendio ali na zona de Monte Culou, en Lousame. Ademais de garantir a suministración de auga ás motobombas, os bombeiros tiveron que traballar na protección das vivendas e doutras infraestructuras próximas ao lume. Permaneceron na zona durante preto de 3 horas. E tamén, por suposto, colaborar nas zonas, nos núcleos rurais onde había vivendas ou algunha infraestructura pois para que non chegara o lume hasta ali. Xa che digo, estivemos desde as 6:20 da tarde, que nos avisaron, ata as 9 da noite, que foi cando xa nos mandaron retirar. O traballo, como dixen antes, basicamente foi abastecer de auga a todas as motobombas do distrito que estaban actuando no incendio e protexer as vivendas que había na zona. O de Lousame foi, por agora, o incendio forestal de maiores dimensións rexistrados no Barbanza neste verán. Segundo as estimacións provisionais da Consellería de Medio Rural, arderon alrededor de 30 hectáreas. O dispositivo mobilizou numerosos medios de emerxencia, entre eles 21 axentes, 32 brigadas, 24 motobombas, 9 helicópteros e 4 avións, entre moitos outros. Sí, neste verán foi o incendio, además creo que foi levamos moi poucos incendios forestais, tocamos madeira e esperemos que así sea, siga así. Sí, foi o primeiro que, digamos, de dimensións considerables que tivemos este verán. Os bombeiros de Boiro destacan así a pouca actividade forestal rexistrada ata o momento este verán e confían en que a situación se manteña durante as próximas semanas. O incendio de Lousame queda controlado á espera da súa extinción definitiva.